principio, un dos temas máis importantes é o diálogo cas administracións en cuanto ao que se trata de programar po ano as axudas correspondientes que vai haber. A Federación Galega, concretamente, fomos moito tempo a institución que impartimos máis formación a nivel de comunidade. Formamos moitos comerciantes, moitos traballadores do comercio, porque o comercio tradicional, precisamente, a especialización é un dos caracteres que o señalan ou que o distinguen. Un traballador que esteña formado, que sepa do que está falando, pois pode sempre orientar ao consumidor, e iso é algo moi importante para que o consumidor teña confianza en esa persona. E facemos, todos os tipos de promocións, e sobre todo falar, reunirse con todas as asociacións para saber as necesidades que existen en cada un dos puntos da comunidade para trasladalos e poder poñerlle solución. Compostela é unha localidade que hai moito e moi bon comercio, está en 2 ou 3 zonas, pero ten que ter unha asociación fuerte que una a todo o mundo e que teña unha representación de todo o comercio, non unha parte, que non esteña incluso todos de acordo no que se fai. Por lo tanto, eu creo que ten que volver a haber esa unión que houve antiguamente, chamémoslle a Condesa, acordámonos que representaba a maior parte do comercio de Santiago. Eu creo que por ese camiño ten que ir a cuestión.